Ola, son Alejandro, o representante, Nico, Hugo, o líder e Tiago. Os nosos obxectivos son que as persoas se unan ao noso grupo Mentes Pensantes para colaborar coa paz, xa que pensamos que estamos moi lexos da... Celta, se dices? Se o Barça é moito mellor que o Celta. Que dices? Tranquilidade. Non temos que perder esta colaboración. É só un deporte en equipo. Debería de ser e todos deberían axudarse mutuamente e non pelearse e marcarse. Pero o Celta non sabe xogar. Hai que respetar as opinións dos demais. Igual, dixo que vos metemos tres. E nos catro. Sobraban, Bueno, xa sabedes. Vemos a las. Na nosa asociación buscamos que non haxa pelexas e que haya a maior paz posible neste mundo. Únete a nós e así poderás estar con nós e axudarnos a que haya máis paz. Antes de discutir, fala.